alguén está chuleando ao Concello. En cifras, cada cabeza de ganado que entra en el matadero, unha veterinaria oficial de sanidade fai o rexistro dese animal. Ben, pois, no resumen mensual, poñamos por caso que hai 1000 cabezas que esa señora rexistra sanitariamente. E para nós ese é o dato fiable. Os datos que dá o matadeiro o Concello é que é menos 400 animais do que marca a veterinaria. Queremos saber onde están esos 400 que faltan, porque iso repercute nas tasas que hai que pagar o Concello, nas declaracións que hai que facer. Por esa razón exixen os rexistros sanitarios que asina a veterinaria dende o ano 2015, porque creen que a situación dunha posible falsedade nas cifras prolóngase no tempo. Non dan por boa a documentación que lles presenta o propio investigado, o concesionario do Matadoiro. Dende o Concello asegúrase que a concelleira Flora Moure pediu hai días eses libros de rexistro, algo que lles comunicou os grupos na xunta de área correspondente.